Cucu, aquí estou e non en París, pero seguimos con reportaxes, neste caso un de ilustración. Que tal se vos dá dibuixar? Catarina, gracias por recibirnos no verán a xogar. Nos chamámoslle así, pero aquí estades a dibuixar e ilustrar. Ilustrar e diseñando personaxes, animales e fondos. Un taller moi original, aquí na Casa dos Poetas en Celanova. Gústame vir aquí porque sempre tenes moita originalidade. Que tal foi? Como está sendo? Pois moi ben, os rapaces super bons. Nin faltan materiales ni nada, que dixen a ver se van a faltar materiales de repente, todos moi bons, educados, incluso levantan a mão, que aquí é unha actividade lúdica máis que de educación, moi ben. E o que vexo é que incluso veñen antes de tempo para vir ao taller. Cantas horas estades? Estamos 2 horiñas, é moi pouquiño tempo, doulles un pouco de teoría ao principio e logo práctica, pero ao final faise corto para intentar dar todo o temario. Pero bueno, a ver se en agosto pois facemos. Que queredes repetir, Sí, porque intentar facer outro grupiño. Sí, seguiren chamando xente para volver para participar, pero claro, é un curso que se empeza desde o principio. Ten que ser unha continuidade. Con continuidade, entonces ten que empezar desde o principio, non a metade, é máis unha actividade desde o principio que van aprendendo pouquiño a pouco. Gustouche este taller? Sí. Que é o que máis resaltarías del, do que máis che gustou de todo? Facer. Haciendo las personas. Dibuixar a personas. Tú sabes, ahora necesitas un compañeiro ou tamén ou compañeira que che faga o mellor unha historia e tú ilustrador, que che parece? Tengo mi hermana. Tamén anda por aquí? Sí. Sí. Escapou. Que dous artistas na casa, entonces? Que quixeches dibuixar aí? Era una persona de un juego que juego mucho. Contame un poquinho as túas láminas favoritas. A mí encántame esa, que tes de Carlos Casares. Este me gusta mucho y este tamén. Aún non lo acabé, pero me gusta. Explícame un poquinho o dibuixo que estades sujetando. Pois é un retrato da nosas dos. Das compañeiras. Sí. En este caso, ti dibuixaches? Me dibujó a mí y yo dibujé a ella. Bueno, pero salió. Para ser la primera vez, pues pensé que iba a salir peor, pero no, la verdad. A mí gústame, personalmente, paréceme. Creo que tengo algo ahí escondido que tengo que sacarlo, la verdad. Es lo mismo. Que destacaríades deste taller? Que vos gustou? Repetiríades? Que saiu de vos? Yo repetiría porque fue una experiencia de que yo amo el dibujo, me gustaría dedicarme a él y es una forma de aprender y lo repetiría seguro. Y de expresarte, ¿verdad? Sí. Pues yo creo que también lo repetiría, no solo por dibujar, sino por también las personas que he conocido, por lo que he sacado dentro, que me gusta mucho la fotografía, pero también es otro paso el dibujo. ¿O vos foi diversión? Disfrutástedes? Sí. ¿Sí? A veces no hace falta una gran fiesta o, como dicen por ahí, emborracharse o esas cosas, ¿sabes? A veces una sonrisa o estar con tus compañeros 2 horas, aunque sea, pues también es fiesta. Esta semana en Crear coas mans temos un reto e un obradoiro moi complicado. Buscade a axuda dun adulto, pero atrevédevos a facela.
E Auga Escola preséntanos un gran proxecto, fixeivos no título, o bicho, o monstro, uns auténticos científicos. Ola, amigos e amigas de Telemiño, o meu nome é Miguel Sequeiros, o do meu compañeiro Miguel Aragón e a nosa titora é Lidia Castro. Como xa vos contaron os amigos de Viacua, en Ourense existe un monstro que se alimenta das toallidas hixiénicas. Nós, a verdade é que estábamos bastante preocupados por este monstro que causaba un perigo para a cidade. Por lo tanto, decidimos inventar un proxecto para eliminar ou para combatir contra este monstro. E na nosa búsqueda de solucións topamos cun verme moi gracioso que resulta que é capaz de degradar este tipo de compostos. Temos que perdoar os bichiños xa que están de viaxe, así que nos vindeiros días teremos noticias deles. Agora, hoxe, imos falarvos sobre como xurdiu a idea. Xurdiu un pouco da man de Viacua, fomos a visitar o tanque de tormentas, unha instalación que ten eles para limpar un pouco a auga da cidade, é unha das súas depuradoras, e ali atopamos que estaban almacenados un montón de toallitas higiénicas e que ten un gran problema para degradalas. Por lo tanto, explicaronos un pouco o proxecto e dixéronos que non se podían degradar, simplemente almacenar ou tratar para tentar un pouco que non causen tanta problemática. E na nosa búsqueda para atopar unha solución ecolóxica de cara a degradar estes residuos, demos cun artículo moi interesante publicado por científicos españois. Neste artículo falaban dun verme, o verme do mel, que é capaz de degradar os residuos plásticos, o polietileno comúnmente chamado. Pero que pasa con este verme? Pois moitos de nós coñecémolo por ser un parásito das colmeas en moitas instalacións de apicultura, non? Polo tanto, sí que é un verme coñecido, pero pola súa parte negativa, como parásito. Este verme vive nas colmeas porque se alimenta da cera dos panais. Entón, o que pensamos foi, será este verme tamén capaz de degradar os residuos derivados do polietileno que hai nas toalliñas? Tendo todo isto en conta, comezamos a traballar aquí no Laboratorio de Maristas Ourense para intentar propor unha solución a este gran problema. Aínda que existen traballos como os nosos, recordade que o máis importante é a vosa colaboración. Así que o único que podedes facer na vosa casa é non tirar as toallitas ao váter. Recordade, non tirar as toallitas ao váter. Bueno, rapaces, xa sabedes que nos vemos no próximo capítulo onde vos presentaremos os nosos protagonistas, os vermes do mel, e aprenderedes un pouquiño máis sobre o seu ciclo vital e como degradan as toalliñas hixiénicas. Ata a semana que ven! Ai, e rematamos o programa. Lembrade a rir e enredar moito. Vémonos a semana que ven. Adeus.